Comezan os preparativos para a mobilización convocada para o 1 de maio. No Día do Traballador, os sindicatos de Comisións Obreiras e de UGT reclamarán ao Goberno a derrogación da reforma laboral e o mantemento do sistema público de pensións. Nos consideramos que ten que quedar definitivamente regulado por lei que as pensións non poden perder poder adquisitivo. E iso, efectivamente, pensamos que hai que encadralo no marco do Pacto de Toledo, pero ten que ser algo que, evidentemente, teña que quedar resolto definitivamente. O sindicato reivindica tamén un cambio no modelo productivo e reclama unha sociedade xusta e cohesionada. O que queremos é que a sociedade sexa máis igualitaria, que haxa unha distribución da riqueza de tal maneira que non se vaya por esa vía de que ter un traballo non che garantiza, como sucede en estes momentos, chegar a fin de mes e ter unha vida digna. A manifestación de Comisións Obreiras e de UGT será este mércores ás 11 e partirá da Praza da Ferraría. O percorrido rematará fronte á subdelegación do Goberno coa lectura do manifesto.